Benvidos a Historia ten voz, o programa onde viaxamos no tempo para falar con persoas que cambiaron o mundo. Para o episodio de hoxe preparemos a nosa creatividade e curiosidade, porque imos coñecer a un pintor, inventor, escultor, arquitecto, enxeñeiro, anatomista, botánico, escritor e xeógrafo. Todo nun só. Parece fascinante, non si? Afinamos a máquina do tempo e alá imos Renacemento. Viaxamos a Italia hai máis de 500 anos, no corazón do Renacemento. O Renacemento foi unha época de grandes cambios que comezou en Italia e se estendeu por toda Europa. O seu nome significa Renacemento porque a xente quería recuperar a arte, a ciencia e a filosofía da antiga Grecia e Roma, pero adaptándoas ao seu propio tempo. Foi unha época de grandes descubrimentos, inventos e impresionantes obras de arte. As cidades estaban cheas de pintores, escultores, arquitectos e pensadores que buscaban comprender o mundo dun xeito diferente. O noso convidado naceu en 1452 e converteuse nun dos artistas e inventores máis brillantes do seu tempo e de todos os tempos, Leonardo da Vinci. Adiviñades onde naceu? A pista está no seu nome. Así é, naceu en Vinci, unha pequena cidade preto de Florencia, Italia. Naquel tempo era común usar o lugar de orixe como apelido. Pode que recoñezades a Leonardo da Vinci polas súas obras famosas, como a Mona Lisa ou a Gioconda en italiano. Ese retrato co seu sorriso misterioso parece estar sempre a observarnos, miremos desde onde o miremos. Tamén pode que coñezades a Última Cea, unha das pinturas máis famosas da historia, onde Da Vinci representou o momento en que Xesús anuncia que un dos seus discípulos o traizoará. Pero non só pintou, tamén deseñou máquinas, estudou a anatomía humana e observou a natureza con gran detalle. Encheu cadernos con debuxos e notas dos seus descubrimentos e ideas, aínda que ás veces eran difíciles de descifrar, xa que escribía ao revés. Pero quizáis sexa mellor que o explique el mesmo. Tres, 2, 1... ¡A polo Renacemento! Conseguímolo! Chegamos a Florencia. E se a miña información é correcta, esta debe ser a porta do obradoiro do mestre Leonardo da Vinci. Pasen. Mestre Leonardo, grazas por convidarnos. Benvido. Sempre hai sitio aquí para aqueles con sede de coñecemento. Ben, iso certamente describe os ointes de A Historia ten voz. Comecemos polo principio. Como comezou esta paixón pola aprendizaxe? Boa pregunta. Creo que é porque crecín rodeado de campos, montañas e ríos. A miña familia non era rica, polo que non fun á escola como outros nenos. Tiven que aprender pola miña conta. Sempre fun moi curioso. Pasei horas observando a natureza, vendo como voan os paxaros, como se curva a auga ao caer ou como medran as plantas. Debuxei todo o que vía para intentar entendelo. Fascinante! É certo que a curiosidade é a base do coñecemento, pero como continuou ampliando os seus coñecementos e habilidades? Ben, se vos vou contar a historia da miña vida, creo que xa teremos certa confianza, non si? Entón, deixemos de lado tanta formalidade. Trátame de ti. Non todos os días tes a oportunidade de estar en presenza dun dos maiores xenios da historia. Vale. Cando fun maior, mudeime a Florencia. Era unha cidade máis grande, chea de xente apaixonada pola filosofía natural, como a min. Querido ointe, naquel tempo o termo ciencias naturais, tal e como coñecemos hoxe en día, aínda non existía, polo que se referían a él como filosofía natural. Desculpa a interrupción, podemos continuar. Aquí en Florencia comecei como aprendiz de Andrea del Verrocchio,
No seu obradoiro aprendín a pintar, esculpir e traballar con metais. O meu mestre ensinoume que un bo artista entende a luz, as formas e mesmo a anatomía. Uns coñecementos que máis tarde aplicaría aos meus proxectos. Deime conta de que a arte e a natureza non estaban separadas. Cada trazo ou pincelada tamén podía ser un experimento, e iso axudoume a comprender mellor todo o que me rodeaba. Mestre, sabemos que creou moitas obras e tivo innumerables ideas, pero é certo que non sempre rematou os seus proxectos? Iso é certo, pero non por preguiza. Sempre había algo novo que investigar. Un día pintaba e facía debuxos da natureza e do movimento que hai nela. Outro día estaba estudando o corpo humano, comprendendo as súas funcións internas e os osos e músculos que o compoñen. E ao día seguinte estaba deseñando unha máquina para levantar pedras ou para poder voar. É un dos meus maiores soños, sabías iso? Sería maravilloso se as máquinas nos pudesen axudar a voar, como fan os paxaros e os morcegos. Debuxei varios deseños nos meus cadernos. Vas levar unha sorpresa co que teño que contarche. Dentro de moitos anos, cando a tecnoloxía e as ferramentas se desenvolvan máis, eses mesmos debuxos serán revisados e inspirarán a creación de avións, helicópteros e incluso paracaídas. Máquinas e instrumentos que nos permiten voar e viaxar na época da que veño. Que emocionante. Encantaríame ver eses avións, como lles chamaches. Ben, bástame con saber que o que estou a facer hoxe terá repercusións no futuro. Así é, aínda que non lo puxeches doado. Moitos dos teus cadernos foron moi difíciles de descifrar. É certo que a miúdo os escribía ao revés, de dereita a esquerda e coas letras invertidas. Podería ser que o fixese para que só se puidesen ler se as páxinas se reflectisen nun espello e así ninguén puidese copiar as miñas ideas. Ou pode ser que simplemente me gustaba escribir coa man esquerda e así non manchaba o papel coa tinta ao pasar a man por riba. Aínda que somos próximos, é un segredo que non vou revelar hoxe. Parece que non imos resolver o misterio. Cambiemos de tema. Sabemos que empregaches moitas técnicas diferentes no teu traballo. Poderías falarnos sobre a última cea? Que crees que a fai tan especial? Quería mostrar non só 13 persoas sentadas á mesa, senón tamén as súas emocións. O momento en que Xesús lles di aos seus discípulos que un deles o traizoará é impactante. Algúns sorpréndense, outros enfádanse, algúns parecen preguntarse se é certo. Asegureime de que os seus xestos e expresións falasen por si mesmos. Aseguroche que o conseguiches. Outra das túas obras máis cativadoras, precisamente polo que mencionaches, é a famosa Mona Lisa. Como conseguiches que a súa mirada e o seu sorriso cambiasen dependendo de onde se mire na habitación? Boa pregunta. En varios dos meus cadros empreguei a técnica do sfumato, onde pintei varias capas moi finas de cor que lle daban á imaxe maior profundidade e, grazas ao xogo da luz, facían que parecese que estaba sorrindo máis ou menos dependendo do ángulo desde que se miraba. Por iso parece que nunca deixa de mirarte. Increíble. É unha verdadeira maravilla ver a Mona Lisa no Museo do Louvre de París. É certo que parece que a súa ollada nos segue por moi lonxe que nos movamos. É dicir, se os centos de turistas que se apiñan diante dela nos deixan avanzar. Grazas por contarnos todo isto. Queres engadir algo máis? Do mesmo xeito que o ferro se oxida polo desuso, a inactividade tamén destrúe o intelecto. Vaya, sabias palabras, mestre. Tes toda a razón. Nunca debemos deixar de pensar. Sempre hai algo novo que aprender cada día. Encantaríame seguir falando dos teus increíbles inventos e obras, pero teño que irme. Onte a noite esquecín cargar a nave espacial, aínda que agora que o penso,
Estou seguro de que poderías deseñar algo para min, para cargala nun dicir amén. Ben, mellor non te molesto máis. Moitas grazas polo teu tempo. Ata pronto, meu amigo. Hoxe aprendemos sobre Leonardo da Vinci, un pintor, inventor e científico maravilloso. As súas obras son recoñecidas pola súa incrible atención aos detalles, a forma en que transmiten emocións e as técnicas avanzadas para a súa época. Os seus cadernos, cheos de inventos e descubrimentos, son un verdadeiro tesouro para a historia da ciencia e a arte. Da Vinci lémbranos que a curiosidade e a creatividade poden abrir camiños que seguen inspirando mesmo séculos despois. Grazas por unirte a nós en A Historia Ten Voz. No próximo episodio, viaxaremos a unha época diferente para coñecer a outra figura que deixou a súa pegada. Quen será? Ata pronto!